Bueno, podo facer unha moi breve introducción a estas dúas ponencias, a de Rothbard e a de Adam Smith. Esta é unha parte do noso proxecto de booklets, de unidades didácticas, basicamente para levar pois, tanto ideas liberais como autores liberais a xente nova, especialmente de institutos, e logo tamén da universidade, temas introductorios que se poden facilmente ler e rápidamente ter unha idea sin que sexan uns textos pesados. E pues, a primeira cuestión é pues, por que estudar pensadores económicos do pasado, non? Entón, no seu contexto pues, nos axudan a entender como pensamos hoxe, a forma de pensar de xente brillante, en este caso Rothbard e Adam Smith, pues, tamén nos axuda, nos axuda a entender incluso cando se equivocaron, bueno, pues, cales foron onde se equivocaron, e está xente moi interesante onde se equivocou. E logo, tamén entender cales son os pensamentos dos patrones económicos e do desenvolvemento económico. Curiosamente, en economía, máis que en outras ciencias, somos, como dicía un profesor noso, Juan Urrutia de Carlos III, en economía somos fillos dunha tradición. É dicir, se atacamos os problemas económicos dun determinado xeito é porque hubo alguén, unha persoa brillante, que se ocurriu que este era o mellor xeito e convenceu os demais economistas, os demais filósofos sociais que este era o xeito de atacar estes problemas sociais. E de feito, non só por isto, senón tamén porque, como moi ben dicía Keynes no libro, na teoría xeral, que di troballón de cosas, pero non se entende nada, pois do pouco que se entende, que sustenta no último capítulo, o capítulo 24, esta famosa cita que durante moito tempo foi a máis citada, era as ideas dos economistas e os filósofos políticos, tanto canto están equivocadas, canto como son correctas, son máis poderosas do que comúnmente se cree. De feito, o mundo está rexido por pouco máis. A xente práctica que se cree a sí mismos exenta de calquer influencia intelectual normalmente son esclavos de algún economista difunto. Os autores, autoridade, os tolos que exercen autoridade, que escoitan voces no aire, destilan a súa frenesí de algún escritorzuelo académico algúns anos atrás. É dicir, que moitas veces todos os meus alumnos, a miña muller é ricardiana e ela non o sabe, porque é seguidora das ideas de David Ricardo, pero que atopa esa xente que cree que un fontaneiro debería gañar menos que un licenciado en políticas ou en economía. Entón, estas discusións ao final acaban sendo ideas destes autores. Por iso é interesante por saber como se enfrentaron a problemas e que é o que pensan. Centrándome na miña exposición, basicamente vou ver, vou distinguir en 4 partes, que foi un pouco Adam Smith, un pouco situarnos, por que aparece Adam Smith, por que é importante. Seguramente Adam Smith, se nacera noutra época, bueno, sería un filósofo relevante, pero justamente naceu un momento que se necesitaba unha explicación e Adam Smith a dar. Co cal, me gustaría un pouco amosarvos, indicarvos cal era o ambiente académico e intelectual onde as aportacións de Adam Smith son importantes e basicamente en dous traballos, en dous tochos en realidade, un tocho que é a teoría dos sentimentos morais e un tocho máis grande todavía que é a riqueza das nacións. E de isto vai a tratar a exposición. Entón, basicamente, primeiro pensar cal é a visión popular de Adam Smith. Temos os pro Adam Smith, que son o pai da economía, o defensor do libre comercio, a liberación das trabas, a non intervención do Estado, o campeón do laissez-faire. Esta é unha visión popular de Adam Smith. E logo temos outra visión popular de Adam Smith, onde, bueno, pues aquí o free trade apisona os dereitos e a liberdade dos individuos, é dicir, Adam Smith, ao final, acaba sendo o que santifica todas estes atropellos. Pero, bueno, claro, ao final, en realidad, a gran pregunta é que foi Adam Smith. En realidad, Adam Smith é o arquetipo de profesor universitario. É dicir, toda a súa vida pasou pola universidade, basicamente.
Naceu en Kilcardy, cerca de Edimburgo, estudiou en Glasgow, marchou logo a estudiar en Oxford, cando Oxford non era o que é, os profesores non ian a clases, entón, pasou aí 4 anos lendo lecturas que lle parecían máis interesantes, logo voltou a Edimburgo de profesor e finalmente o contratan na Universidade de Glasgow, onde acaba tendo a cadeira de filosofía moral e en 1759 publica a teoría dos sentimentos morais, que se convertiu nun bestseller. A xente lle paraba pola rúa para preguntarlle a súa opinión, e este libro que incluso en Alemania chamados nos círculos de alta sociedade discutían das Adam Smith Problem, chegou a ouvidos de Thomas de Charles Townshend, que chegou a ser ministro de Finanzas británico, e Charles Townshend casara ca viúva do duque de Buccleuch, tiña que buscarlle un tutor para o fillo, para o futuro duque. Nesta época, no século XVIII, a aprendizaxe da alta sociedade inglesa pasaba pola Gran Viaxe. A Gran Viaxe era unha viaxe por o continente, en concreto eles viaxaron por Francia, onde adquirir refinamento Townshend pensou en Smith para acompañar o sobre duque, co cal lle ofreceu 500 libras pola viaxe, unha pensión de 500 libras vitalicia por acompañar o duque. Claro, o salario de Smith eran 160 libras, co cal, accedeu, parece que intentado devolverlle, porque daquela os alumnos eran os que pagamos por eso, intentou devolverlle o diñeiro aos alumnos preferiron non, que agradeceron e dixeron que non, que aprenderán moito suficiente e estaban suficientemente compensados, e en 1764 marcha a França, onde visitou a Voltaire, os fisiócratas a Quesnay e a Turgot, que era ministro en Francia, e, precipitadamente acaba a viaxe e, volve outra vez a Kilcardy a vivir ca súa nai, onde se pasou durante 10 anos escribindo un libro que concebira xa antes das súas discusións con David Hume cando estaba en Edimburgo, e logo, se empezou a escribir nos seus ratos tediosos en Toulouse cando estaba en Francia. En 1776 publica A riqueza das nazóns, e o libro, cando ele está vivindo en Londres, convírtese nun outra vez un gran bestseller. Escocia quere que volta a Escocia e nombra comisario de alfándegas, de aduanas, o cal entraña certa contradicción para un campeón do libre comercio, pero isto permite voltar a Escocia, vivir outra vez ca súa nai e logo cunha prima cando finou esta, e, incluso acaba sido rector en Glasgow e logo final en 1790. Un pouco, esta é a vida de Adam Smith, e claro, a cuestión é por que é importante Adam Smith. Vamos un pouco a situar o ambiente da época, non? A primeira pregunta é, claro, Fernando na introducción dixo que Adam Smith é considerado o pai da teoría económica. Claro, que pasa? Que antes non había economistas? É unha pregunta. Sí, había Aristóteles, Tomás de Aquino, a Escola de Salamanca, pero, por que Adam Smith é importante? Outra cuestión paralela é que, claro, non podemos pensar que é unha cuestión independente do que é a evolución de outras ciencias. Efectivamente, moi seguramente, a influencia de outras ciencias, en concreto a física, e das contribucións do pensamento racional de Descartes e as contribucións de Newton, sí que influen tamén outras ciencias, como Charles Darwin, Thomas Malthus influe en Darwin influe en Marx, é dicir, que un pouco esta influencia entre as ciencias
sempre se dé. Claro, que pasa? Non existe a búsqueda do egoísmo individual. Por que non existían antes economistas antes de Adam Smith? E, claro, a cuestión é que se antes non existía a ciencia económica, despois de Adam Smith sí, entón, que foi o que cambiou? Entón, un pouco estas son as preguntas que quería un pouco presentarvos para situarnos. Entón, a pregunta é por que non existían economistas antes dos séculos XVI, XVIII? Bueno, basicamente é unha cuestión. Isto explica moi bien Heilbronner, logo ao final vos paso aí as referencias, no seu primeiro capítulo, que é como os seres humanos son capaces de organizarse para obter os recursos que precisan para poder sobrevivir. Como se organizan? Bueno, hai tres sistemas de organización. O primeiro é a tradición, o segundo é o mandato de autoridade e o terceiro é o sistema de mercado. En realidade, como funciona un sistema, como existen como seres humanos son capaces de organizarse e obter os recursos, é dicir, alguén ten que desempeñar diferentes funcións na sociedade. Entón, alguén ten que ser panadeiro, alguén ten que ser mariñeiro para poder pescar, alguén ten que ser agricultor para poder recoller as colleitas. Claro, como repartimos estes traballos? Bueno, pues a tradición, basicamente, o que di o meu pai era panadeiro, eu son panadeiro, os meus fillos eran panadeiros. Se agora estendemos esta tradición familiar a toda a sociedade, pues nos atoparemos que haberá xente que producirá pan, haberá xente que irá peixe, haberá xente que irá a guerra, porque cada un ten a súa función social que ven dunha tradición. A segunda é o mandato de autoridade, non? É dicir, o faraón ben, quero facer na pirámide, pois necesitamos alguén que faga pan, ti a facer pan, necesitamos que alguén coma, ti a pescar. Bueno, pois hai alguén que decide que o que fai cada un dos membros da sociedade. Pero que estamos falando onte sobre o dictador. Isto, por certo, tamén é unha asignación eficiente, como vimos, como se falou. Estendendo todo isto a toda a sociedade, por resulta que nos atopamos que estas dúas organizacións sociais está garantido que todas as tarefas necesarias para a supervivencia están realizadas por unha persoa da comunidade. Entón, por que non existen os economistas? Porque non hai nada que explicar. Non hai ninguna decisión espera sin ser porque o primeiro se foi panadeiro, porque o axudante do faraón designou alguén para ser panadeiro, pero non hai nada que explicar aquí para os economistas. Pero, entre os séculos XVI e XVIII aparece unha nova organización social, baseado precisamente na libertad individual, que é o sistema de mercado. Entón, eu podo decidir se son panadeiro ou non. O cal, claro, se abren algúns interrogantes, que é, primeiro, como é que existe unha mudanza destes sistemas da tradición e da autoridade a este sistema de mercado. E o segundo é, se este sistema de organización social vai a funcionar ou non. Que pasa se ninguén quere ser panadeiro? Non vamos a comer pan. Ou se ninguén quere ser médico, xa fastidiamos, nos poñemos enfermos a morremos. Necesitamos explicar estas dúas cuestións. A primeira é como surge esta mudanza, pois, que cambiou dende a Idade Media para que aparecera estes problemas? Pois, basicamente, estes cambios eventos sociais, emerxencia das nacións-estado, de estar completamente minifundio en toda Europa, pasamos a uns estados máis compactos, un poder central, a expansión do comercio exterior, en Europa hai un clima moi variado que permite ver colleitas de produtos moi variados. Isto facilita poder intercambiar, se todos producimos o mesmo, é difícil intercambiar o mesmo produto. Isto que leva a competencia, co cal temos que protexer os nosos produtos contra os produtos dos demais. En terceiro lugar, a extensión sistemática dos pueblos do mundo, que vimos que as cuestións do pensamento na física teñen o seu traslado ás ciencias sociais, esta idea de o equilibrio, o impacto que tivo a noción de a teoría da gravitación universal, onde o equilibrio entre forzas se pensa logo mesmo Montesquieu para o equilibrio nos sistemas de poder, e logo
incluso na economía, no teoría de equilibrio será Balrasian, tamén a teoría de equilibrio tamén ten esta noción de equilibrio físico. O surgimento da idea moderna de individualidade, con Erasmo de Rotterdam, a extensión da aceptación social do enriquecimento, antes o objetivo era alcanzar o mundo, o paraíso, agora empezan a haber tamén fines terrenales. Esta concepción vai modificándose e, bueno, pues, o debate sobre a sociedade sustenta tras Adam Smith é como pode ser posible unha vida en sociedade onde nin a tradición nin o mandato de autoridade pois é o que leve a asignar traballos e tarefas na sociedade. A resposta, hai dúas respostas en esta época. Unha é de Maquiavelo e Hobbes, o egoísmo natural do home fai que a vida social sexa importante. Entón, é necesario o principio de autoridade basado no monopolio do poder, sen legitimación, o principio de autoridade basado na violencia, como xeito de garantir a violencia, a obediencia, e a alternativa a este estado absolutista é a lei da selva. Unha resposta diferente ben dada polos empiricistas e moralistas escoceses. En concreto, Hume e Hutchinson. Hume é colega de Adam Smith, Hutchinson é profesor de Adam Smith. E a súa resposta parte dunha hipótese. A hipótese é que existe unha benevolencia natural, uns sentimentos morais que os humanos experimentan uns por outros. Entón, partindo deste suposto, as consecuencias é que os individuos, ao non seren egoístas por natureza, tenden espontaneamente a asociarse entre eles. Entón, existe unha orde natural, non se precisa intervención externa, nin de Deus, nin do Estado, e isto permite que exista unha vida en sociedade. Claro, hai dos problemas aquí. Un é que partimos dunha hipótese, pero ignoramos directamente, porque existe unha benevolencia natural, é a nosa hipótese de partida. E a segunda, que un pouco tamén máis profunda, é, bueno, como casamos este egoísmo individual co benestar social, non? Se non acabamos na lei da selva, se todos somos egoístas, non acabamos a lei da selva, como é que o egoísmo individual nos leva ao benestar social? Entón, basicamente, estos son os dous problemas que Adam Smith vai atacar. E entón aquí aparece Adam Smith, as súas dúas contribucións. E a pregunta é que fai posible para o home vivir en sociedade, decir, por que nos preocupamos polos homens? Entón a resposta é este libro de Theory of Moral Sentiments, que a Smith dá unha resposta. Observad que Smith é un académico, é dicir, non ven aquí o que fai non é adoctrinar, sino, como todos os académicos, hai unha pregunta e damos unha resposta. Pode ser mellor, pode ser peor, pero damos unha resposta. E identificamos o problema, plantexamos a pregunta, damos unha resposta. Muchas veces identificar o problema é difícil, perfilar a pregunta moitas veces é bastante complicado e, bueno, pues dar unha resposta implica que algún outro pode ter outra resposta. Que resposta dá Adam Smith? Bueno, pues que exista esta benevolencia porque os seres humanos temos simpatía polos outros. Isto nos amigos ingleses podemos poñernos nos zapatos dos outros. Os humanos teñen a capacidade empática, cousa que non teñen os animais, de poñerse na situación de outros humanos e entender a súa situación e os seus problemas. Entón, esta é o debate nos círculos sociais alemanes. Efectivamente, temos esta capacidade empática ou non. Claro, que pasa? Que moitas veces que ve a Smith, que a veces hai problemas. Temos un problema, temos unha pregunta, temos unha resposta, pero incluso dando esta resposta surgen problemas e Smith é valiente e presenta cales son os problemas. Que problemas? Pois moitas veces é insuficiente a simpatía, porque as nosas visións son insesgadas persoais. Entón precisamos regras morais e a veces nin siquiera as regras morais chegan, entón necesitamos regras positivas. Pero un pouco a idea que vos quero transmitir é que Smith é un académico, se enfrenta a preguntas duras,
Intenta dar unha resposta e non que se queda na resposta, senón tamén se cuestiona se a resposta nos axuda completamente a entender o problema ou non, ou se ten alguna cuestión particular que temos que preocuparnos e que plantexar eventualmente. Sí que me gustaría leer as citas van a estar en inglés porque me dá un pouco de tal traducir as citas ao galego para que logo os traductores a traducen en inglés, non? É dicir, a mí parece que a prosa de Smith é moi bonita e como a mí me gustaría escribir como él, por eso prefiro que quede así directamente en inglés, non? Entón, pensemos a imaxe do Smith popular onde o importante é a... Perdón, sí que me tengo que poner. Que esta visión popular de Adam Smith onde os individuos buscan egoístamente o seu propio interés, pues así empeza a teoría dos sentimentos morais, non? Podo ler directamente en galego. Por moi egoísta que poida supoñer que sexa home, existen evidentemente algúns principios na súa natureza que lles fala interesarse polo que lle acontece aos outros. A felicidade deles contribúe necesariamente a dele, aínda que este interese non derive nada máis que o prazer de contemplar. É dicir que, sí, os individuos son egoístas, pero en este egoísmo tamén nos preocupamos polos demais. Segunda, unha vez, bueno, este era o problema que tiñamos empiricistas escoceses de como explicar por que existe vida en sociedade, a hipótese de partida porque existían sentimentos morais, teoría dos sentimentos morais de Adam Smith dá unha explicación, e unha vez que dá solución a esta primeira explicación pasa a segunda pregunta. Cal é a segunda pregunta? Como casar este egoísmo individual co benestar social? E a resposta a vai dar neste monumental libro. De feito, lle pedín a Miguel se tiña aquí o que me olvidei eu tamén en Vigo na facultade o libro para Guirades, que en realidad é un tocho é o libro de Adam Smith. Dous tochos. Exactamente, a versión portuguesa son dous tochos, non? E, bueno, esta é a versión que, con motivos dos 200 anos da publicación de Whale of Nations, a Universidade de Chicago, publicou a edición de Edwin Cannon, creo que do 1910, con unha prefacio de Josh Steele. É dicir, que 200 anos despois, ainda sigue sendo importante esta contribución. Como casar o egoísmo individual co benestar social? Bueno, pues, aquí temos a riqueza, un tratado monumental. Non é, o que primeiro que hai que decir é que non é un libro original, non trae ideas que outros xa comentaron. En realidade, os mercantilistas intentaron dar unha resposta a esta cuestión, os fisiócratas tamén, diferentes autores soltos, Vanderbilt tamén intentou dar pequenas pinceladas, pero onde cada un poñía un caso particular, un exemplo. Adam Smith lanzou a red, intentou dar unha explicación global a todo o que estaba ocurrindo en este novo mundo. Con eso, o libro ten 1282 páxinas, son 5 libros, está un pouco ladrillo de ler, no sentido que é enciclopédico, é pesado de ler, está cheo de digresións. Como non truxen o libro, pero hai unha digresión que é moi coñecida, que é digression concerning the variations of the value of silver during the course of the last 4 centuries. Bueno, pues unha digresión, o seu argumento, de repente mete aí 100 e pico follas de un tema para logo volver outra vez ao seu argumento principal. É dicir, é un libro escrito ao estilo da época. Non é un libro de texto, é un libro académico. De acordo? Motiva o problema, formula unha pregunta e dá unha resposta. Ten 5 libros e, ben, en realidade, é que non me reprimo de intentar de que
moi importante economista, Joseph Alois Schumpeter, nos fale sobre este libro. Entón, bueno, pois, como cuenta na historia da análise económica Schumpeter esta estrutura do libro, a mí me encanta, a mí me gustaría escribir así. Son 5 libros, e empezamos polo quinto. Falando do quinto, lo pasamos polo cuarto, terceiro. Todo nos di Schumpeter. Son 5 libros, o quinto máis longo, que ocupa o 28,6 do espacio total. É un tratado prácticamente autónomo de facenda pública e convertirase ese día a base de todos os tratados do século XIX na materia até que se impuso, especialmente en Alemanha, o punto de vista social, que considera a fiscalidade como un instrumento de reforma. A extensión do libro débese a morea de material que contén, o seu tratamento de gasto público, a recaudación das débeda pública e fundamentalmente histórico. O libro 4. O libro 4, aproximadamente da mesma extensión, contén a famosa condena do sistema comercial ou mercantil, a condescendiente e benevolente crítica da doutrina fisiócrata no noveno e no último capítulo. Non precisa de comentario algún. Das súas cinzas nace, como fénix, o sistema político de Smith, que de novo o lector enfrentarase a moreas de feitos laboriosamente ordenados con moi pouca teoría e moi simple. O libro 3, o que ocupa menos do 4,5% do espacio, pódese describir como preludio do libro 4, cheo de consideracións xerais dunha natureza histórica fundamentalmente referente ao progreso natural da opulencia, o auxe do comercio das cidades, deformado, inhibido ou promovido polas políticas seguidas de intereses varios. Neste libro terceiro, non ten chamado a atención tanto como parece merecerse. Ca súa sabiduría, un tanto seca e pouco atractiva, podría ter resultado un bo punto de partida para unha socioloxía histórica da vida económica nunca hasta agora escrita. E logo, finalmente, chegamos ao principio. Os libros primeiro e segundo, que cubren respectivamente o 25% e o 14% do total, tamén desbordando con feitos ilustrativos, presenta os elementos esenciales do esquema analítico de Smith. Pódense certamente ler detenidamente como un texto autocontido, mas o lector que, máis interesado pola teoría que pola aplicación, se nega a seguir a lectura, perderá moitos aspectos indispensáveis para a comprensión plena da teoría mesma. É un libro moi completo. Fala de todo, ¿no? A estilo da época, ¿no? E desto vai o libro, ¿no? Básicamente, especialmente a primeira parte, o quinto, como dices, é un tratado en realidad de facenda e de tributación. Os dos primeiros libros intentan responder a esta pregunta, ¿no? Como é posible, dos preguntas, como é posible que nunha comunidade na que cada un persiga activamente o seu propio interese o resultado non sexa o caos? E o segundo é cara onde vai a sociedade. De acordo? É dicir, partíamos do problema de como poden vivir os seres humanos en sociedade, xa resolvemos que a teoría dos sentimentos sociais, temos simpatía, ainda que somos egoístas, temos simpatía polos demais, somos capaces de, nosa capacidade empática poñernos na situación dos demais, co cal isto nos permite vivir en sociedade. E agora a continuación é, bueno, como este egoísmo individual ocasiona o benestar social e non o caos. E logo, finalmente, pues, cada onde vai a sociedade. Primeira cuestión: como fai a sociedade para sobrevivir en armonía? Como é posible que a comunidade, cada un persigue o seu interese individual o resultado non sexa o caos? Como é que fai a sociedade para conquerir as tarefas que se precisan para a súa supervivencia sen necesidade dunha autoridade central que nos diga que o que temos que facer ou de unha tradición? Non é que a cuestión, ese ninguén quere ser panadeiro, ninguén quere ser médico. Quedarémonos sin pan, morreremos enfermos, ninguén nos atenderá. Bueno, pois a resposta é as leis do mercado. Entón, hai dúas leis do mercado que presenta Smith. Un é o interés individual, é a tendencia que leva a tendencia humana ao comercio. Curiosamente, como di Smith, nunca vimos un can facer un troco. Únicamente, se alguén un can quere algo, colle as rapiñas e o leva. Os humanos, sin embargo, trocamos bens, na tendencia humana, precisamente. E o segundo é a competencia, que vai ser o mecanismo regulador, como vamos ver a continuación. Entón, por que
sempre vai haber panadeiros. Por que sempre vai haber médicos? Bueno, pois porque o interés egoísta individual de cada un actúa como forza impulsora que leva os homes cara a calquer traballo que a sociedade poida haber. E esta vai ser a razón pola cal se van a existir todas estas tarefas necesarias para a supervivencia. E, bueno, a famosa cita non é da benevolencia do carniceiro, cervexeiro ou do panadeiro da que esperamos a nosa cea, senón da consideración do seu interés, do interés deles. Non nos diriximos a eles falándoles da súa humanidade, senón do seu interés, e nunca lles falamos das nosas necesidades, senón das súas leitas. É un interés individual, é dicir, se mañán pola mañán, ás 8:30 vamos á panadería, resulta que temos pan fresco, hai uns croissants, eu a veces quedo maravillado, é dicir, como é que alguén se levantou ás 5 da mañán un domingo en vez de quedar toda a noite para ternos ali un croissant recén feito. É porque me quere moito, seguro que é moi boa persoa, pero é porque me quere moito, porque me aprecia. Non, é o seu interés individual. O seu interés individual fai que existan panadeiros que ás 8 da mañán teñen un croissant para que poidamos comprarlo e almorzar ca nosa familia. Claro, o interés individual pode levar a excesos, que era a preocupación que tiñan cando estivemos falando dos Hobbes, Maquiavelo. Isto podría levar a lei da selva. Non. Justamente hai un mecanismo regulado. Todos os panadeiros se os gustaría vendernos moi caro o pan e o croissant, nós egoístamente querríamos comprarlo moi barato. Que pasa? Pois que se é moi barato, moitos deles non quererán vendernos. Se son moi caros, pois deixaremos de comprarles ou aparecerá outro panadeiro e iremos a comprarlle o máis barato. É dicir, justamente a competencia é a que regula os excesos egoístas individuais. E este é o mecanismo regulador. Cal é o resultado? O interés individual controlado pola competencia, o que ocasiona é a armonía social. E, bueno, aquí aparece a única cita sobre a man invisible que aparece alá polo libro sexto, o que nos indica é que a búsqueda egoísta individual promove o benestar social. Por suposto, vimos en un lei de mercado controlado pola competencia. Cada individuo dirixindo o seu facer desta maneira, como se producira de tal manera que cada individuo orientando a súa actividade de tal maneira que a súa produción poida ter maior valor, mira apenas para o seu propio gaño. E neste, como en moitos outros casos, é levado por unha man invisible a promover un obxectivo do que non era a súa intención. O perseguir os seus propios intereses, os individuos moitas veces promoven o interés da sociedade moito máis eficazmente do que o tivera realizado o tentara promovelo de xeito personal. Dice que sí, hai xente boa que quere ver un mundo millor, pero, ben, ao final, Smith non está dicindo que non haxa esta xente, non? Xa falamos da teoría dos sentimentos morais. Smith cree que a xente lle importan os demais. Non, o que está dicindo é que no comportamento individual, buscando cada un o noso propio proveito, isto sí que tamén leva ao benestar social. E, bueno, pois esta parábola, esta visión da man invisible é bastante ilustrativa sobre como cada un de nós, sin tomar nosas decisións, que nós non chamamos ao panadeiro que íbamos a buscar uns croissants, os panadeiros non chamaron dicindo que xa estaban listos, cada un buscando o seu propio interés, resulta que ao final o panadeiro quere forrarse e eu voulle ali e lle dou diñeiro para gañar diñeiro, eu quero ter un croissant e ali está o croissant.
a búsqueda egoísta individual o que promoveu foi o benestar social. O compañero está contento, eu estou contento. Varios comentarios. O primeiro é que os que están fora desta tradición é un resultado inesperado. É un resultado inesperado. E como temos moitos alumnos, moi gracioso es ver nas asambleas ou nas xuntas de facultade de outras carreiras que non se saben economía e supoño que tamén ciencia política. Sempre hai algunha organización de alumnos que o que di é que que temos que facer moita regulación, meter un control de asistencia aos alumnos, o que temos que facer é poñer máis normas para a atención dos secretarios da Secretaría da Facultade aos alumnos. Claro, bueno, en realidade, o que estábamos aquí dicindo é, bueno, o egoísmo individual, a búsqueda egoísta individual, promove o benestar social, é dicir, deixa a xente, permite competencia e isto que ocasiona é que cada un fará o esforzo para facelo mellor el e isto tamén permite mellorar aos demais. É dicir, o que nos está un pouco dicindo Adam Smith é que non debemos fiarnos daqueles que fan as cousas polo interese xeral. Polo interese xeral vamos a restringir o acceso a internet. Polo interese xeral vamos a impedir manifestarnos nas rúas porque isto ocasiona problemas aos demais. O interese xeral, que é o interese xeral? Vou poñer unha reserva funcionaria. Ai, non me meto. Obviar o comentario da reserva funcionaria. Non me meto ni... Nunca coñecí, a cita anterior, Smith comenta, nunca coñecí que se fixera moito ben daquelos que tratan de afectar o comercio apelando ao ben público. O ben público, isto fai moita gracia porque, outra vez, volvemos a cita de Keynes, parecen políticos dicindo, temos que facer polo ben público e logo que está dicindo Smith, non nos fiemos do ben público. Entón, non nos fiemos deste que nos din do ben público, non nos fiaremos dos empresarios, que son realidades que crean riqueza, tal, pois tampouco. Que di a Smith tamén, ler a citas, persoas da mesma profesión poucas veces se reúnen xuntas mesmo para disfrutar de momentos de alegría e diversión, mas o tema de conversación remata nunha conspiración contra o público ou nalgún artificio para aumentar os prezos. É dicir, que a búsqueda egoísta individual, ao final, o que está ocasionando é unha conspiración contra o público. Entón, en que nos temos que fiar? Bueno, pois, o que está dicindo, basicamente, esta é o mensaxe do libro, é das leis do mercado. Garantir que os membros da sociedade tomen as súas decisións egoístas libremente e que asegurarnos a competencia. Por qué? Porque isto é o que nos leva á armonía social, o benestar sobre todos os membros da sociedade. Ben, rapidamente vamos á última pregunta e con isto vamos a concluir. Dicir, cada onde vai a sociedade? Ben, son preguntas duras, pero bueno, non hai que ter medo e vamos a por elas. Cal é a resposta de Smith? Bueno, pois, justamente este sistema onde cada un elixe que é o que quere facer, que actividade se quere adicar, que leva egoístamente, coartado controlado pola competencia cara ao maior bienestar social, o que vai levar é o crecimiento económico, un crecimiento que beneficie a toda a sociedade. Ninguna sociedade, todo falamos do primeiro día sobre o liberalismo social, o que un pouco a miña pregunta era que eu creo que se parte de algún pilar claro en un liberalismo, acaba sendo unha consecuencia toda estas cuestións apoiadas polos liberais sociais. Ninguna sociedade pode seguramente florecer e ser feliz en a cal gran parte dos membros da sociedade sexan pobres e miserables. Como vedes, isto é un ataque contra os mercantilistas, onde hai un objetivo que é enriquecer o rei, enriquecer a nación. Que é enriquecer a nación? Smith non o sabemos, porque enriquecer a nación quer decir enriquecer algúns membros da nación en particular, non a todos os membros da sociedade.
E cales son as claves deste crecimento económico? Porque, lembrar, o libro titúlase An Inquiry on the Causes of the Wealth of Nations, unha investigación sobre as causas da riqueza das nacións. Cales son as causas da riqueza das nacións? Unha, a división do traballo. Cantos máis separados, canto máis especializado estén os membros dunha sociedade, a sociedade crece máis. E porque dispara o crecimento. E logo a acumulación de capital, que é a que está guiando o crecimento. A acumulación de capital vai atopando. Eu creo que sí que os austriacos o teñen moito máis claro que outros, por lo menos todos os da teoría austríaca, é dicir, son os empresarios os que van buscando os niños de mercado para poder para que a sociedade, para que a economía crece. E aquí está o ciclo virtuoso, división do traballo, expansión do tamaño dos mercados, maior productividade. Sabes? Moi brevemente vou falar dos dous. Como empeza o libro da riqueza das nacións? Pois empeza falando, claro, realmente temos alumnos, os alumnos cando fan un traballo parecen unha novela policíaca, non? Ao final chegamos, subirán os prezos ou non subirán os prezos? Hasta a última folla non sabemos se subirán os prezos ou non. Non, como este é un traballo académico. Dende o principio está moi claro cal é o objetivo do libro. Vamos a lernos as 283 páxinas para chegar ao final e que nos diga a división do traballo e o crecimento económico. Non. Esta é a primeira frase do libro. O principal mellora das forzas productivas do traballo e a maior parte da habilidade, destreza e bo senso cos cales en calquer parte o traballo é dirixido ou executado parece ter sido o resultado da división do traballo. Xa, dende o principio, cales son as causas do crecimento da riqueza dos países? A división do traballo. Xa dende o principio. Ben, encantaríame que léramos o da fábrica de alfinetes, millor non, pero é unha descripción moi chula, moi interesante de como cada, nada máis que un traballador fixera todos os procedimentos da fabricación dun alfinete, que son, ao final, moi simples, en realidade pode ser que non, igual o día, fixera 10, 20, ficáis un ou ningún. Sin embargo, 9 traballadores son capaces de fabricar 48.000 alfinetes en un día. Entón, claro, esta gigantesca produción e productividade de onde sai? Sai precisamente da división do traballo. Porque a división do traballo ten 3 ventaxas. A primeira é a aprendizaxe, un se fai, ten destreza ao realizar máis veces a mesma actividade. Aforras tempo, non? Porque non tens que estar cambiando isto que nos pasa cando os alumnos tiñan 9 asignaturas por semestre, aquilo era un caos, porque claro, isto de enchufar, desenchufar unha mesma asignatura, non? Se tiveramos 9 que 3, aprenderíamos moito máis que se tiveramos 9, non? E, bueno, pois isto nos permite idear como mellorar o proceso e toda esta cuestión da invención da maquinaria. E a división do traballo, claro, se nós non producimos todo ben, sino que producimos partes do ben, nos especializamos, necesitamos intercambio. Dice, alguén me contrata, pero eu a cambio necesito outros bens para os cales poder sobrevivir. E, justamente, esta división do traballo fomenta o intercambio e isto fomenta o crecimento económico. Segunda cuestión é a acumulación de capital. É dicir, Smith ten unha teoría de distribución, temos os terratenientes, temos os traballadores, temos os terratenientes non posúen capital, simplemente non aforran, os traballadores traballan para sobrevivir, está falando da súa época, os capitalistas posúen aforro e son, en realidade, os que acumulan capital. Entón, pouco que ven a dicir Smith é que o interés xeral dunha nación debe favorecer os intereses da clase capitalista. Pero, cuidado, favorecer. Outra vez volvemos ao egoísmo individual. Os intereses dos capitalistas non significa que se sean os intereses da nación. E, bueno, pues isto sí que hai que telo claro. Outra vez, Smith, partimos dos individuos. O importante final acaba sendo os individuos. 4 comentarios finales. Como vedes, Smith
é un académico e toma un enfoque tranquilo, que tamén é o que me pregunta o primeiro día noso colega da Movimento Liberal Social, é un enfoque tranquilo aos problemas. Temos un problema duro, vamos a enfrentarnos tranquilamente a él e, por exemplo, temos esta teoría, preciosa teoría da división do traballo, que logo nos permite entender por que crecen as nacións, pero, claro, non só damos esta unha solución, tamén Smith é valiente e di, no, esta solución tamén ten os seus problemas e hai que telos en conta. Por exemplo, o que está dicindo é hai que ter cuidado porque realizar operacións extremadamente simples moitas veces durante un día ao longo da semana, estar cortando un trozo de alame para facer alfinetes, 48.000 cortes ao día ao longo dunha semana, ao longo dun mes, durante un ano, ao final acaba embrutecendo a persoa, e a persoa perde a súa creatividade. Isto tamén Smith o indica, o comenta justamente no libro quinto, e justamente o que di é, pero en calquer civilización, incluso da unha vida, este é un problema, pues vamos a darle unha solución. Entón, que solución propón? Bueno, pues, incluso, leo porque pero en toda a sociedade a habilidade que ele adquiriu na súa ocupación específica pode ter sido adquirida a costa das súas virtudes intelectuais, sociais e marciais. Logo que toda a sociedade evoluída e civilizada este é o estado no que inevitablemente caen os traballadores pobres e a meirande parte da población, a menos que o goberno se tome a molestia de impedir que tal aconteza. De feito, esta cita, este comentario, está nun apartado que se chama sobre os gastos das institucións para a instrucción da xente de todas as idades. É dicir que, claro, ao final temos un problema. A división de traballo está moi ben para crecimiento económico, moi ben para a riqueza dos individuos, pero claro, personalmente, isto tamén ten problemas, ten embrutece. Como evitalo? Pois pode ser que a instrucción, a educación, en concreto, pode ser que o goberno poda xogar aquí algún papel para evitar este embrutecimiento personal. É dicir, outra vez volvemos ao individuo. Importante, outra vez, para Smith, sempre é o individuo. En segundo comentario, xa moi rapidamente con isto acabamos, Smith explicou como funcionou este sistema de organización social onde cada un buscaba o seu propio interés libremente, amosou que este sistema podría funcionar mellor que outros sistemas e, bueno, albiscou que os beneficios deste sistema melloraría a todos os membros da sociedade. Claro, isto efectivamente parece que foi certo, móvese a sociedade de cara a maior crecimiento e ao maior benestar de todos os seus membros. Ben, estes son datos de Angus Maddison, que ten así unha serie de estatísticas dende o ano 0 até o ano 2008, bueno, al final hai 2 anos. Isto é o PIB per cápita. Dende o ano 0, Smith, máis ou menos, bueno, a riqueza das nacións é en 1776 e este é o PIB per cápita do Reino Unido, a sociedade onde vivía Smith, Europa Occidental, España e Europa. É dicir, que parece que está nunha sociedade que veas Smith onde os nenos traballaban nas minas, o xornal laboral eran 14-16 horas, parece incluso sorprendente que Smith albiscara o benestar, que este novo sistema levara ao maior benestar dos membros da sociedade. E, para rematar, unha cita de outro premio Nobel, de Ronald Coase, que tamén falamos antes, para ver un pouco a relevancia deste libro. Sabimos que George Stigler fan unha reedición do libro de Riquezas Nazóns na University of Chicago e, bueno, na lectura de Nobel de Coase o que indica foi durante a última
Durante os dous séculos seguintes á publicación da Riqueza das Nacións, a principal actividade dos economistas, pareceme a min, foi encher os ocos do sistema de Adam Smith, corrixir os seus erros e facer a súa análise moito máis grande e compacta. Se consideramos que un libro que se escribiu en 1736, a verdade é que é unha afirmación moi significativa. Simplemente, os que estedes interesados, Hale Bronner ten, vai ser para iniciar así algo que non sexa moi duro, Hale Bronner ten a historia do pensamento económico, o segundo capítulo fala de Adam Smith. Timothy Taylor, baseado no libro de Hale Bronner, ten unas lecturas Arbio, a segunda é Adam Smith and the Birth of Economics, e logo, directamente a Adam Smith, ten unha prosa moi bonita. Non hai traducción ao galego, pero sí que hai a traducción a outra ortografía. Temos en ortografía lusista, temos dúas edicións moi interesantes en brasileiras, moi interesantes, ben, polo menos o que teño lido, están moi ben traducidas en Os economistas na editorial Martins Fontes, e a edición que ten Miguel Bastro, tamén teño dos dous tochos, que é da Fundación Carlos Gulbenkian, que vos como estudiantes, por certo, vos hai máis barato adquirir. E, por suposto, o bucle. Bueno, moitas gracias.